estamos no termómetro situándonos en Lugo, porque é que, bueno, van a alucinar con esta historia. Mandallo, estás nun establecemento que foi, digamos, a última parada dun home que foi durante unha única xornada 3 veces reprendido polas autoridades por portar droga, por montar unha trifulca e xa, para rematar, por facer un simpa, como se lle di, a irse sen pagar, dese local onde estás, Mandallo, pero ademais non se privou de nada, non? Efectivamente, compañeiros, estou aquí con Carlos, que é o dono do Bar Os Tilos, o afectado, porque recordemos que a conta ascendeu a 116 eurazos. Carlos, que pasou? Non quixo pagar, non tiña cartos? Contanos un pouquiño. Bueno, pues nada, el señor llegó aquí, se sentó en una mesa, empezó a pedir navajas, Ameixas, non, tamén? almejas, gambas al ajillo, langostinos, vamos, se puso las botas y después decía que no le funcionaba la tarjeta del móvil. Entonces le dijimos que nos dejara el móvil para verificar, resulta que no tenía ni siquiera ningún cargo de tarjeta para poder pagar con el móvil. Entonces llamamos a la policía cuando llegó aquí efectivamente ya lo conocía porque venía de otro altercado de aquí atrás donde le habían cogido, bueno, pues al parecer con alguna cosa no normal. Y ya le registraron de arriba abajo y claro, el hombre pues le cogieron los datos y se marchó de rositas. O único que tiña esta persoa era moita cara, porque é a primeira vez que che pasa isto con algún cliente, por así dicilo. No, non é a primeira vez. A ver, aquí que chega un cliente, chega calquer persona e non ten que comer e pide un bocadillo dasille. O problema é que estes tipos de personajes que llegan aquí, se ponen las botas, les da igual, é dicir, comen, cuando terminan de comer, dicen, mira, es que no tengo dinero para pagarte. Llama a la policía si quieres. Y claro, aquí no tenemos ninguna arma para sostener eso, ni para tomar unas medidas que esto es realmente te echas a reír porque puedes comer y nadie te dice nada. Y no pasa nada, en este país no pasa nada por hacer eso. Claro, ao final os cartos non os cobraches, non? Nah, claro que no, ni los voy a cobrar tampoco. De hecho, la policía me decía que podía denunciarlo porque como había tomado vodka con zumo de naranja y había, bueno, la comida no era una comida normal, eso era una estafa en toda regla. Pero bueno, lo vas a denunciar, pierdes el tiempo en ir hasta allí 2 o 3 días y luego ir a comisaría, no sé qué, y al hombre es insolvente, no le vas a poder cobrar nada, entonces no merece la pena. Xa vedes, compañeiros, que outro caso máis de xente que non aboa a conta é a hostalería a que paga os pratos rotos. Compañeiros, devolvo a conexión. Pois sí, Miguel, totalmente, non? Porque ao final é ter moita cara e aquí, claro, a clave está na cantidade, non? Por iso non ten un reproche penal neste caso, non, Patricia? Claro, efectivamente, a policía anima a este señor a que denuncie. É o que ten que facer, non pode tirar a toalla e decir non o vou a cobrar, vale, ten que denunciar, porque sí que é certo que esos cargos se van acumulando no expediente desta xente, pero non son o suficientemente graves como para que pase ante un xuez e o metan en prisión. Que vai a pasar? Pois vai a volver a salir á rúa. E o que nos está advirtindo a policía xa dende pandemia é que este individuo non é único na súa especie. Está proliferando moitísimo este tipo de xente, non somente que se vai aos locais sin pagar, senón que monta a pelexa nun lugar, despois se vai a outro, despois rouba nun establecemento, e sae. Eso a diario acotío, e xa son vellos coñecidos para eles, pero legalmente non hai ferramentas suficientes para poñerlles freo, e quen está pagando o pato pois son os hostaleiros ou os pequenos comerciantes. Aquí, a ver, Gloria. lume o empresario, lume o autónomo, que total, nada, que como non pasa nada, verdad? É importante que vayan acumulando antecedentes. Por 116 euros non nos paga Eu aquí máis que alucino tamén coa cara de certa xente, non? O sea, dis, non lle dá como así vergoña, non? En plan, empezar a pedir cubatas, ameixas, navallas, e sabes que logo non tes efectivo, non sei. Eu teño un profesional do tema, el se está acostumado. O que se lle queda cara de pasmao é o que lle fan, o dono. Eu teño un exemplo eu teño un exemplo moi claro que cando traballaba no 061 nas ambulancias era moi habitual que nos chamaran precisamente por este tipo de persoas, non? Que realmente pois comían, ademais comían ben e logo simulaban que tiñan un infarto, simulaban que quedaban inconscientes e ademais tiñamos un que era repetidor, ou seja, realmente xa cando íamos xa veíamos e xa o coñecíamos, non? E xa sempre estaba como simulando infartos, simulando demais para realmente non pagar e non aboar a conta. No, a ver, en este caso, presuntamente
presuntamente estaba baixo os efectos tamén as pelexas que puxo, vamos, que levou a cabo, que eso se sabe, presuntamente están baixo os efectos da droga. Sí, sí, sí. Isto tamén é unha cuestión... Pois que non se drogue, que a ver se vou ter a culpa o ese Presuntamente señor. tiña Vamos, unha home. bolsiña con polvos blancos que era cocaína, presuntamente se está a investigar todo. Era. Bueno, en fin, pero me refiro, tamén a disuasión é importante. Evidentemente en verán, na maioría dos municipios nos povos de Galicia aumenta a poboación, veñen estranxeiros, eu creo que fai falla a veces máis efectivos de policía local auxiliar, que se prolifera en verán, que é policía local, en fin, digamos, auxiliares da policía local, e que eso tamén xenera un efecto disuasorio. Pero son profesionais da picaresca. Sí, Pero que tampouco lle botemos a tampouco lle botemos a grupos que veñen de fora, ademais de non Os pagar... do país tamén o Bueno, fan. pero neste caso, ademais de non pagar, produxo altercados. Ollo, Sí, sí, no, no, que este caso, en O fin, do Simpafón... moi anécdota foi o Se Simpafón. sabe que non Acumulando, lle vai vai a acumulando. pasar nada. Claro. Sí, sí, por eso, Claro, porque que son vai acumulando profesionais antecedentes e desta non ocorre picaresca. nada. Que, pero tamén caduca, non, Patricia, dite que sabes máis do tema. Os antecedentes. Chega un momento que Bueno, neste caso non deberían. Que se lle vaya Bueno, que non se lle vayan sendo expedientes. non deberían nunca vale, eso non Que deberían. a folla de servicios vai aumentando. Claro, Tamén non deberían. 12 11 minutos.